Ola a todos, meu nome é Rubén Comesaña, actualmente son xogador do Xuvenil de Ponteareas, ainda que tamén seguei en clubes como Alondra, Racing de Ferrol, Choco e Noatios. E dende aquí quero falaros un poquinho do que é o meu día a día, xa que son caixeiro nun supermercado, aparte de dar as miñas clases como de percusión. E a verdade é que o vivido nestes días no meu supermercado é unha situación que non é fácil, xa que ver como moita xente vaciaba os estantes en apenas 4 ou 5 horas, deixando a moita xente sen poder levar alimentos e sen poder comer, é unha situación que incomoda ver. E dende aquí quero aproveitar para facer un chamamento e decir que os supermercados van a estar abastecidos, que vai haber comida para todos e que non fai falla encher os carros pensando solo nun, tedes que pensar nos demais, que tamén teñen dereito a comer. Noutro motivo, pois, falar tamén da situación que nós estamos a ter. Realmente nós só temos unhas luvas nas mans, non temos mascarilla. Unha situación na que estamos realmente expostos a todo, porque pasa pola caixa onde estou eu, pasan entre 150 e 200 persoas ao día, que son as que estou cobrando. Estou exposto realmente a todo. E a verdade é que a xente moita non entende. Así que polo menos pido colaboración entre todos, tranquilidade e que ao final sairemos adiante.